Degustacións de mexillón, atún e anchoa grazas á iniciativa de Pobra a Portosín tapeando polo mar. O Conselleiro do Mar asistiu á inauguración deste proxecto que se desenvolve na Pobra en Portosín e en Ribeira. A Unión da Asociación de Empresarios da Pobra, Azul de Portosín e a Asociación de Hostalería de Ribeira deu pé ao nacemento da iniciativa de Pobra a Portosín tapeando polo mar, na que tamén colabora a Consellería do Mar. Esta fin de semana foi a súa estrea e o conselleiro Alfonso Villares estivo no municipio pobrense o venres para inaugurar esta iniciativa que persegue uns obxectivos moi concretos. O valor o noso. E ese é o traballo no que nos temos que esmerar. Temos as mellores augas que hai no planeta, temos o mellor sector, homes e mulleres do mar, temos a mellor terra e eu creo que ademais somos unha xente que sabemos facer as cousas. A verdade é que cando se fala de Galicia Calidad encerra un traballo do cual nos sentimos moi orgullosos, porque é o traballo que fixeron os nosos pais, é o traballo que fixeron os nosos avós. E reafirmou a necesidade de mantelo no futuro, polo que destacou a importancia de contar con este proxecto que busca poñer en valor o produto do mar da comarca e de Galicia. Creo que con ese maior valor añadido sabemos que estamos tempos difíciles no que a pesca extractiva pois cada vez nos está limitando máis. Sabemos que ás veces habrá distintos episodios do cambio climático que está aí, que ás veces as augas se tentan demais e que fai que non haxa as producións que había no seu momento, distintas cuestións que fan que as producións pois disminuyan ou non fosen o abundantes que eran fai anos. Por iso que temos que sacar de maior precio, ese é o noso fundamento. Para sacar de maior precio temos que estar todos juntos para intentar dar a ver que realmente temos este bon produto, falar sempre ben das nosas augas, falar ben sempre de nosas augas. Con ese discurso creo que ao final facemos un ben a todos nós. O presidente da Asociación de Empresarios da Pobra, Fabri Vidal, afirmou que foi un día especial para as tres entidades e tamén para toda a comarca. Tapeando polo mar non só é unha ruta gastronómica, é unha mostra de que cando o tejido empresarial e social traballa unido, os resultados chegan. Dende a nosa asociación levamos tempo impulsando a hostelería local, un sector clave para a economía e a identidade das nosas vilas. Gracias ao apoio da Xunta de Galicia, a través da Consellería do Mar, estamos facendo realidade esta iniciativa e estamos ponendo en valor o noso produto, a nosa cultura e o noso talento. Teñen un convenio con Azul de Portosín para ter produto de temporada para que a hostalería local elabore diferentes tapas e apuntou que teñen novos proxectos en marcha con diferentes entidades. A Cofradía de Burela, co seu patrón maior, Basilio Otero, que temos que dar a conocer o bonito de Burela, así o conselleiro queda contento, queda a comarca. Non? Ca Cooperativa do Mar de Ribeira, con María José ao fronte, estamos dando, xa fai máis dun ano, estamos dando a conocer o famoso lirio de Ribeira nas tapas e este produto en distintas preparacións e gusta moito, xa vos lo digo. Este ano volvemos a repetir en outubro. Calonxa de Ribeira e co seu gerente Fernando Carreira vamos a poñer o peixe de cercanía para os restaurantes asociados. Ademais de colaborar coas confrarías de Ribeira e Guiño para obter percebe, navalla e diferentes especies de peixe. Todo isto cunha principal meta, dinamizar o consumo local. E facilitar a nosa hostelería que poida ofrecer propostas atractivas e accesibles para a veciñanza e máis para os visitantes. Ademais, quero destacar que o produto que empregamos é 100% da casa, dos nosos socios, xa que adquirimos o atún é de Atensa, os mexillóns son de Mariscos Antón, a anchoa é de Azul de Portosín, e isto é só o comenzo dos produtos que estamos traendo. O alcalde pobrense José Carlos Vidal agradeceu a labor da patronal e destacou o traballo que está a realizar para promover o produto do mar e dinamizar a hostalería. Que son tan importantes non só para a hostelería deste pobo, sino tamén, por suposto, para o seu comercio. Quero agradecer tamén ao Conselleiro do Mar, en este caso a Alfonso Villares, primeiro, a súa cercanía, agradecerlle sempre a súa implicación, a implicación que sempre tivo el, a Xunta de Galicia, sempre con a Pobra do Caramiñal,
En concreto, bueno, creo que quedou moi claro agora nos últimos desgraciados acontecementos cando se queimou a nave, que enseguida pois buscaron a mellor nave que teñen aquí, a mellor. A seguinte fin de semana na que se desenvolverá de Pobra a Portosín tapeando polo mar será a do 30 de maio. Ribeira, a Pobra e Portosín contarán de novo con mexillón, anchoa e atún para degustar, igual coa presenza das food trucks de Galicia Salvamar e diferentes show cookings.